give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality, is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub, or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me. But they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen. Oh, the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never. And turn your mind into the truest of go-getters. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. Hola, moi buenas a todos, estamos aquí na última jornada da Liga Femenina na segunda división regional galega. Os Sallas contra o Breixo de Lema. O equipo salleiro xogándose o campeonato. O Breixo de Lema ocupando a 11ª posición. Os Sallas que ven de ganar os últimos partidos, empatar o penúltimo. O Breixo de Lema que ven de perder os dous últimos encontros. Xógase a liga entre o Pastoriza e o Sallas. O Sallas se gana, depende de si misma. En caso de ganar, ganaría o campeonato. O Pastoriza teria que esperar a que ganara o Sallas. Como colegiado, Castreje, un mítico da Costa. Unhas palabriñas do presidente Doro. Vemos a afición dos Sallas quentando o ambiente. Saque de honor. Bueno, vai facer o saque de honor unha das primeiras xogadoras do Sallas, que tamén competiu na Liga da Costa. Unha vez feito, ahora empeza bonito. Con ustedes estamos Alejandro Barbeira comentando e Patri, concejala de Juventud e Tempo Libre en Santa Comba. Bueno, non é exactamente, pero Entre outras
centímetros de ocupación, Alex. Procedemos ao sorteo. Ningunha quere quedarse co campo, parece. Vamos, Ferreiro, salnos do campo que queremos ver fútbol. Que vai empezar agora. Saca o Breixo Lema. Comeza o partido, saca o Breixo Lema. Balón en largo. Xojan a Meri, Meri que despeja. Mal despeje, cae a xogadora do Breixo de Lema. Gol do Breixo de Lema, minuto 1. Bueno, non se podía empezar peor. De alguna forma toca remontar e se ten que ser épica, pois vai ter que ser. Similitudes co Barça Madrid, non? Pois o Gallá, seamos o Barça, hoxe, sempre. Pero bueno, foi unha acción moi vistosa. Na repetición hace de ver que houve un descontrol defensivo, un dos poucos ao longo de toda a temporada. Pero bueno, esperemos que se quede aí e que utilicemos agora esa forza, ese empurre para seguir co partido. Eu espero que máis que o Barça hoxe parzamos o Madrid da Champions contra o City ou o Chelsea, pero bueno, cada un cas súas diferencias. Balón a Facal, Facal pola banda, Claudiña, saca algo, centro atrás, pasa atrás, recupera Claudia, sigue, colle Oli na súa velocidade máxima, encara Oli, pase, porta. Claudia, Facal, casi a mete, tuvo a posibilidad por 1 centímetros, foi ao carón do pau. Pero bueno, esa actitude, creo que se recuperaron bastante pronto do mal principio, que sigan así. Saca a porteira do Breixo Lema, saque largo. Saque ao largo, mal ao medio. Salta Sara, Otero de cabeza. Claudiña Espasandín. Co seu control típico. Cae a Noelia co perde. Recupera Breixo Lema, un agarrón aí. Parece que non pita o árbitro, no ve, sigue. Entre todas recuperaron ben o balón. Outra vez Carla, que abriu ben para habilita para Pauliña por banda, como sempre a súa, vaise, que pita o árbitro, falta a borde, e tarxeta amarilla, me parece, non? Amarilla, ocasión prometedora, xogada prometedora, polo cal o árbitro considera amarilla. Estaba moi no límite, había unha claramente fora o árbitro. Casteje, que a súa veteranía na costa, ao final, tira de experiencia, veo claramente fora. Falta na frontal para Noelia, peligroso, non? Pois é unha boa posición para a zurda máxica de Noe. A ver que saca de aí. A ver se pode sacar a relucir a súa zurdiña hoxe. Ten que salir. A barreira, pois, a evidentemente... maxia de Vimianzo. A disposición de Santa Comba. Todo por un título. Saca a falta, porteira. Directamente as mans da porteira, pero bueno. Tapa o Breixo de Lens. Ten aínda que quentar a zurda, pero estamos neso porque levamos 3 minutos de partido. Ten que quentar, a ferramenta ten que quentar ao final, non podes estar... Non podes estar que antes do minuto 1, ten que espabilar os Sallas, que pensaba que iba a ser partido fácil. Gústanos o difícil e o complicado. Así que a seguir remando. O ambiente aquí en Fontella pois é fantástico. Impresionante, a verdad. Nunca vin o pueblo tan unido. Saca o Breixo de Lema, el largo, recupera a Sarita. Sara controla o balón, toca ya Pauliña. Pauliña pola banda, non sabe que facer co balón. Saque de banda para o Breixo de Lema. Pensas que lle pode a presión un pouco ás xogadoras? Ti que ves desde o vestuario tamén como xogadora dos Sallas? Non parecía, hoxe a convicción era máxima. Eu creo que foi un episodio desafortunado e creo que se está vendo agora na garra que lle están metendo que a presión hoxe é unha palabra que non vai coas verdes. Vese a Olaya, peleando a Olaya, recupera co balón, xoga aí a Pauliña, queda corto, envío, banda pos Sallas. Bastantes imprecisións nestes primeiros minutos, pero bueno, estamos vendo que está retomando a iniciativa os Sallas, é algo fundamental. Facer o noso xogo
e seguir co poseso da pelota. Un centro, Paoli, pasado. Colle o Facal que xoga. Facal, que por certo seu pai fai posible esta retransmisión gracias O seus contactos. conglomerado do BNI, que temos que agradecer por permitirnos hoxe este despliegue. Saque de banda, saca Claudia Facal, unha parede con Espasandín e outra vez volven a botar afora as xogadoras do Breixo Lema, que se está vendo apurado neste momento para defender. Hai un O Breixo saque. Lema, creo que ao final o xogar sin presión estálle beneficiando. Vexo algúns errores nos Sallas, ou igual esa imprecisión ven pola presión que sufren. Hai moitas expectativas cargadas sobre as xogadoras hoxe, pero o premio vai a ser dos gordos. De todos modos, creo que recuperaron o control do balón, típico dos equipos de Eloi, por outra parte. E vemos agora unha salida, outra vez desde a línea defensiva, con Mary, que sí que lle dá un pouco máis de pausa. Olaya, que trata de facer un Balo centro. largo a Cali, que non vai chegar. A porteira faise co balón dunha forma moi fácil. Hai que elaborar un poquinho máis a xogada, porque chegar así non vai dar tampouco moitos froitos. Creo que é bom momento para... Tamén creo que é bom momento para comentar que este Sallas tampouco leva tanto tempo competindo e mira onde chegou, non? Ao final, xogándose un campeonato de segunda, podendo competir po ano que ven con equipos como Bergantiños, que están en zona de descenso. Sí, a verdade é que en 4 anos o que se fixo aquí foi maxia, a decir pouco. É un grupo que tamén está unido, consolidado, con xogadoras moi novas que teñen un percorrido e un futuro, un porvenir moi brillante por diante. Se o equipo se mantén, que agardamos que sí, porque hai algunhas xogadoras con un nivel para poder estar no Depor. Unhas proyeccións impresionantes, a verdade. Recordemos que o ano pasado veñen de ganar a Copa da Costa frente ao Dumbría, facendo uns partidazos impresionantes, en campos como o Cairo reducido, é unha final espectacular, nun campo que se lle complicou a algún equipo dos Sallas tamén nunha final da Copa da Costa. Penso que para ser un equipo novo, a verdade, é boa xogadora. Ahora reforzouse con algunha xogadora como Sarita do Pino. Sí, Cali na dianteira tamén aportou moito este ano ao equipo. Cuidado que pode... Ui, parecía que iba mal o pase de Rocío, pero recupera Mary. Sí, logo algunha subida de xogadoras como Claudia Espasandín, Claudia Facal, tamén se nota moitísimo esa juventud. Sí, recordemos que Claudia Espasandín foi convocada tamén ca selección galega, o sea que o nivel está aí e pode medrar. Sobre todo se apoian en xogadoras como Cali, veterana tamén, que aínda que nos aparente xa ten tamén a súa edad. Sí, Noé tamén dentro do... A zurdita de Noé, xogadora que ven do Bergantiños, Cali ven do Praíña. De xogar a moi bo nivel, a verdad. Sí, a verdade, aportaron moito este ano o equipo, a nivel de compromiso, sin dúbida, e tamén a nivel de goles, que é o que se espera. Aí xoga Olaya, creo que é a máxima pichichi tamén dos Sallas, non? Se non me equivoco. Correcto, ela é a máxima goleadora do noso equipo, despois está que ten agora o balón, Claudia Espasandín. Ollo, centro, hai un pase aí ao coberto. Chega Claudiña Facal, o centro, fora. Están seguindo de momento. Vamos a ver que tal. Vai sacar de meta o Lema. A porteira en disposición. Parece que vai sacar el largo, non quere arriesgar atrás. No, as líneas do equipo están bastante adiantadas cada vez que saca a porteira. E vemos que con bastante facilidade recuperan pelota no
no centro do campo, pero Vai balón a hora de Sarita, abrir cuidado que se xogo, pode complicar Sarita, decide non complicarse a vida, mandalo fora. a hora de abrir xogo xa crean un poquinho máis de problema. Aí as bandas. Saca o Breixo, que non dispón de moita prisa, soar sin presión, ao final xa está, creo que matemáticamente salvado, debería de comprobalo. Sí, está salvado, está na zona media da tabla, non se xoga absolutamente nada hoxe, e por eso, como ben dis, xogan con unha fluidez que lle permite o estado de ánimo de saber que é o último partido da temporada, que non hai nada en xogo. Ui, Rocío, outra A súa vez. salida imperial, Sí, a Sacada verdade. de largo, buscando a Olaya. Ola, ya que está sola, un bo control. Como orienta, busca a Pauliña, Pauliña en largo, chega Pauliña, vamos Pauliña, sigue Pauliña. Vamos falla tú ao centro a Cali. Porteira do Lema. Porteira do Lema que moi boa salida, verdad? Sí, ten bo control de balón, tanto cas mans como despois co xogo de pés, unha boa porteira tamén. Neste caso vemos que o centro de Paula non chegou a bo porto, pero por esa banda creo que vamos a disfrutar bastante, que está Disputa tendo... aí, Otero, parece que ocos. quere algo, Lema non quere nada. Debe de tropezarse. Xoga Facal, Facal con Oli. Oli que inventa pola banda. Vai pola banda, pasas Pasandín buscando profundidade. A profundidade. Pelea aí, alboroto de pernas. Consigue darlle o balón a Oli, Oli. O público reclama falta, nada, Oli consigue sacar o centro. Pauliña, ai, Pauliña. Será porta Polema. Moi Falta nada, Oli consigue sacar o centro. Pauliña, ai, Pauliña. Será porta Polema. moi aí empalar a Vemos a la pelota. repetición, creo eu. Sí, xa vimos. Perdón. Estaba Estaba despistado. atento co Estaba- ambientazo que hai no campo, porque a Estaba verdade... engatusada, verdad? Aquí a xente nova, xente veterana, pais, nenos. Xogadores un do primeiro ambientazo, equipo, do Xallas masculino. E a verdade é que hai un ambiente en Fontela que parece a final da Copa da Costa, pouco menos, Faltaría encher a grade de enfrente. Saca el largo Breixo. Golpea Oli. Vai chegar a porteira do Lema sin problema. Cantas intervenciones fixo xa. Falta nada, Oli consigue sacar o centro. Pauliña, ai, Pauliña. Será porta Polema. Moi A impaciencia por meter o gol. Disputa ten. Noé de cabeza. Facal, Noé de cabeza outra vez, non sabe onde vai. Contra o balón. Xoga el largo buscando a Cali, a defensa do Lema, non se complica a vida. Manda a banda. Saca de banda. Que che parece, Alex? Está faltando un pouco ese control no medio do campo, quizás hasta ahora non apareciu Noé. Penso que ao final decían que no, que a presión non podía, que creo que as prisas por meter o gol do empate estalles facendo anticiparse, posiblemente preocuparse demais polos balóns. Ao final se consiguen relajarse, sobre todo creo que o descanso lle vai vir ben, pois podemos chegar a bo porto, non? Pero aínda falta moito porque estamos nos 13 minutos de partido. E de feito vemos que agora as acciones empezan a ter un pouco máis de control, que se empeza a elaborar desde a defensa, con un pouco máis de participación de Mary, Carla tamén neste momento. Carliña que se equivoca, pero pasa atrás a Rocío, un pase seguro asegurando. Vemos de feito, mira a dianteira do Breixo Lema, onde está nas 3/4 de campo, non presionan arriba. De Nah, momento. esperan atrás, ao final, ahora mismo tampouco lles corre prisa presionar. No. Van ganando, reservaránse para o segundo tempo un campo como Fontela, recordemos que é dos máis grandes que pode haber na Liga tranquilamente. Sí, como extensión, se non o máis largo, polo menos dos 3, que máis kilómetros nas pernas meten. Ainda menos mal que o recortaron, que senón... No, dígoche que desde dentro non é placentero como campo para quen non está acostumbrada a esas distancias. Xoga o Breixo de Lema, a punto de perdela. Espasandín, pode chegar a recuperar Espasandín, nada, a capitana do Breixo. Xogan en largo, xogan ao Bimbiolo que tanto lle gustaba a Rupert na súa época. Vemos un control precioso de Mary. Carliña xogando a Pauliña, non se complica. Pauliña que... ao igual non lle poden salir as cousas, pero nas últimas jornadas estuvo sendo decisiva. Sí, sobre todo no partido contra o C, disputou un encontro magnífico, dou case a victoria cos seus pases e cas súas internadas,
E hoxe tamén vemos que ten espacio pola súa banda, a ver se sabe Ollo, aproveitar. batelle na man a Pauliña, parecía que controlaba ben, pero o colexiado interpreta mano. Como decías, árbitro veterán non deixa pasar estas cousas. Moi atento sempre Castreje ás pequenas accións que poden decidir o partido. Vai golpear a área, ou esa parece a intención da xogadora do Breixo Lema. O Sallas que posiciona a barrera en zona de área. Mal golpeo, recupera Cali. Un golpeo que penso que buscaba sorprender a primeiro pau. Conseguiu manter a pelota no campo, pero outra vez o Breixo arrebatou ya a Paula neste momento. Outro saque en largo e sin problemas para Rocío. Rocío, que por certo, para mí, das mellores porteiras que hai na costa, sinceramente. Para min non hai posible comparativa con outras. É a mellor porteira da costa, da categoría, e se me apuras, pues, nunha das mellores de toda a segunda. O ano pasado ganou o premio a mellor porteira. No, non? No, non a ganou ela, creo que a ganou a porteira do Dumbría, se non me equivoco. No, de Umbría non sería Don Miudos, pode ser. Sóname máis a Don Miudos, pero igual me confundo. Pode ser, no, igual podo estar eu confundida tamén. De todos xeitos, pues, somos o equipo menos goleado da Liga por unha razón, por varias en realidade, pero sobre todo por ter a porteira que temos. O sea que mérito tamén a ela. Hoxe Mérito tocaba tamén unha- da Uito que está xogando agora, que ya pasa atrás a Rocío sin complicarse. Para mí, mérito das dúas, se me permites, Patri? Sí, sí, no, de toda a línea defensiva, porque recordemos que además de María, que é un seguro de vida, pois tamén Otero, Sara, cando xoga pola banda, e Carla, que fai unha labor defensiva brutal, pois, permiten eso, que poidéramos ter varias porterías a cero. E ollo que xogan ao medio, parecía que podía haber peligro, pero ao final acaba cortando o Breixo de Lema que se encerra atrás. Cuidado, Noelia, xoga Oli, os Sallas buscando sempre a Oli. Espasandín, Cali, falta. Fora de xogo. Falta xa fora de xogo. tiña o árbitro a acción parada, parece que falta. Non se falta levantou en aí a ataque. man, parecía indirecta, un fora de xogo, pode ser. Non sei se o podremos ver que pita. O que está claro é que vai sacar o Breixo de Lema en esta primeira parte, minuto 17. Van pasando os minutos pouco a pouco, non houbo máis alá do gole, da ocasión que casi remata Pauliña, pois demasiados tiros a portería. Ten que cambiar os Xallas, ten que cambiar un pouco o chip, manter un pouco máis o control do partido e chegar máis. Eu penso que estas rapazas poden, ao final xa levan varias remontadas. Unha delas precisamente contra o Dumbría, que el 2-0, se mal non me confundo, que acabou sendo un 3-2. Espectacular, sí. Xoga Oli co balón, intenta así, recupera o Breixo de Lema, balón en largo, nada. Balón fácil para Rocío. Volve a abrirse outra vez o equipo. Aunque Equipo arriba sacando Rocío- el largo. Sí, vai sacar el largo. Cabezazo de Cali, que sí que Olaya prolonga. Vai Facal por banda, corre Facal, a ver se consigue desprenderse, non toca atrás a Olaya, intenta resolver fácil, sin complicarse, retrasa a Noelia con boa zona de disparo, Noelia que saca zurda! Moi centrada. A porteira do Breixo de Lema que controla o balón sin complicación alguna. Unha pena, Noelia aí, desde esa distancia, vemos la repetición. Hai que intentalo. A ver, sabemos que para poder meter hai que tirar. De feito, un dos poucos peros que tuvo o equipo esta tempada é o número de tiros que necesitamos para facer un gol. Creo que nas estadísticas estábamos en 12 tiros para poder marcar. E hoxe xa levamos uns cuantos tamén. Pero Unha bueno, pena, está ao Noelia, que chegar. ca súa zurda é capaz de meter desde esa distancia tranquilamente, pero pode ser que polos nervios, atención que pode ser córner, o árbitro aprecia que é banda. Saque de banda para os Xallas. Ui, outro moi máis. apretadiño aí, o córner casi. Conseguiu salvala ben. Vemos aquí tamén o adestrador, Eloi, que ten un pouco cara de preocupación. Non eso parece, aínda que mantén a tranquilidade de momento. Estaba algo nervioso xa ao principio, vai sacar o Breixo de Lema de portería. Ao final, é como comentábamos Córner, ao ao principio final é antes córner. do partido. Este partido é un partido trampa, parece que vai ser super fácil tal, pero ao final, por unha cousa ou por outra, acabase xa atravesando. Sí, porque hai que xogar cas expectativas, cos nervios, cas ganas de marcar e de quedar ben no teu campo. Ao final, mira este campo, está cheo, abarrotado,
O ambiente impresionante, creo que non pode ser mellor. Sacan en corto, xogada ensayada, non sal. Vai sacar o Beixo de Lema sin complicación, pero queda Olalla. Olalla ten todo o tempo para controlar, reiniciar xogada se quere con Sara, pero encara. Parece que vai xogar atrás, non se vai complicar, vai dar unha voltiña ao balón. Sara, que tamén pensa o mismo, unha voltiña ao balón, sacar o Breixo de atrás, ao final crear espacios. Si, ao final é reiniciar, xogar con Rocío. E vemos Mary que xa está nunha posición un pouco máis adiantada, máis de creación. Mary, que é xogadora bastante infravalorada polo seu traballo nas sombras, non? Ao final, ela ten que custodiar a portería, ten que axudar, última muller, xogando de líbero. É unha posición que non se ve casi a día de hoxe de líbero, e ela recubría con unha maestría excepcional. Pero despois ao final é unha todocampista porque está a todo campo. A ver, para cara ao ano que ven en primeira se vai manter este rol ou poderá prodigarse un pouco máis por zonas do centro do campo, que espero que sí, porque vai a brillar máis aí. Ela que é unha muller que pode tanto cerrarche a portería como pode aparecerche arriba atacando e ten un remate espectacular, só que, bueno, o equipo necesita ao final unha defensa que cerre, que sea segura, que teña bo xogo de pés, boa visión. Ela acomódase, ao final a capitana, o traballo sucio que ninguén quere facer. Exactamente, traballo sucio que fai cunha finura estupenda, porque o número de faltas que leva Mary ao longo da temporada creo que se poden contar cos dedos dunha man. Ao final foron moi poucas. Perdón que che pregunte, pero sabes acaso se ten moitas amarillas? Mary, creo que ninguna. Eso fala especialmente ben dela, o sea, última muller, 0 amarillas, 0 expulsións, unha... Houbo moi poucas tarxetas amarillas e rojas, creo que houbo unha este ano que a tuvo Cali, imagínate, a dianteira, e, bueno, algunhas tamén amarillas de Noé, pero despois o resto foron anecdóticas ao longo da temporada. En línea defensiva temos unhas defensas moi boas e con un xogo moi limpo. Otero, impecable neso tamén, ten moitas anticipacións. Otero, que se me permites, leva xogando tamén bastante pouco tempo. Parece que ven o ataque ahora dos Sallas. Vamos a deixar de comentar isto un segundo porque ven Paula por banda, van sacar o centro Pauliña. ¡Vamos! Porteira. Anticipase ben, Cali estaba aí en boca de gol. Aquí temos a repetición onde Pauliña se vai pola banda, chega a sacar o centro, pero a porteira está lista, anticipa, ve o centro e corta con seguridade. Sí, un centro quizá un pouco cerrado demais ao primeiro pau, pero moi ben feito por parte de Paula, que ganou o espazo. Aí estamos a que apreciamos. Se me permites un segundo, o sonido ambiente deste increíble grado de animación. A grada que sempre anima, sempre está aí pa eles. Os Fontela Gris lle decían daquela época. Rapaces de 13 anos que hoxe parece que teñen 16. Que tempos aqueles. Que tempos, acordaste? Ti tamén eras un deses rapaces. No, eu estaba no campo vendo o femenino. Vemos outra vez outro saque de banda máis, neste caso pola esquerda, donde eu estou botando un pouco de menos a aportación de Claudia Espasandín. Está un pouco na sombra hoxe. E mira, xusto falamos dela, ela sola engancha o balón e intenta unha internada, pero cúbrena moi ben. Creo que a estas alturas da temporada saben precisamente quen é a número 19 e casi lle fan sempre un marcaje individual. Unha vez que tal o nombre xa complícase quitalo, Sí, é certo. Podríamos cambiar dorsal, podríamos cambiar casas, pero nunca podremos cambiar quen é a Claudia Espasandín que conocen en Santa Comba. E a súa zancada, marca da casa, xa sabemos. E aí vai Pauliña, que pode sacalo ao centro, pode sacalo. Intenta aguantar, pasa atrás, intenta xogar, ve que non hai moitas posibilidades. Carliña, ui, Espasandín, quedase co balón o Lema, pero nada, despega a banda. Vemos aos entrenadores indicando que hai que xogar máis arriba. Mentras o entrenador do Beixo de Lema, verdad, bastante relajado. ¿Sí? Outra vez o ambiente dos Sallas. É que Fontela quere levar en volanda a seu equipo, necesito neste momento. Santa Comba, conocido pola festa, hoxe quere máis que nunca, mira que mañán traballamos, Este é un domingo con sabor a sábado. Así que sea largo porque se ten que celebrar unha victoria. Balón a Oli, nada habilitado. Oli, gol! ¡Fantástico, gol do Olalla! Apareciu a que sempre aparece. A súa velocidade decisiva. Que técnica ten esta muller. Vemos la repetición. Celebramos
a repetición. Celebramos bastante ben o equipo. Vemos que ahora empeza a responder e vemos ahora a repetición se podemos. As do Lema reclamando un fora de xogo, Castreje que di nada, non pasa nada. Empate no Fontela. Estaba ao limite, a verdade, si que parecía en línea. Pero bueno, benvido sexa no minuto 24 este empate necesario, este puntiño que dá o campeonato. É verdad, que un empate tamén vale. Empate hoxe é unha victoria. O seja que no tableiro de xogo É como di na universidade, un 5 son 6 créditos. Exactamente, sempre se lle saca a rentabilidade. Agora seguramente que poderán xogar con outro tipo de tranquilidade, porque de feito desde o gol no minuto 1 non volviu a asomar polas partes de Rocío o Breixo Lema, e o Xallas agora pois ten na man poder xogar con máis tranquilidade. Vai unha contra moi larga para Pauliña, que intenta chegar, pero parece que non vai dar chegado. Pese a tranquilidade que deberían ter as xogadoras, os entrenadores siguen bastante tensos, a verdade, ainda se vemos desde aquí a Eloy e máis a Marzoa, de Cuadras Marzoa, bastante tensos, a verdade. A verdade, creo que non esperaban un principio de partido que se está dando. Ahora están bastante participativos, dando indicaciones para que as xogadoras entendan que o control do partido agora é fundamental. Outro parón de xogo, outra falta. Falta po Breixo del Lema. Parece que non lle gusta a Castreje onde van a sacar, teñen que ir hasta atrás, Cali xa está esperando. Para que non saquen rápido, para que non fagan esas contras. Si, agora de feito, o ritmo do partido está nas mans dos Xallas. Ralentizar, porque este puntiño vale o título. Vale ouro. Este título vale ouro. Xa se lle pode decir que vai entrando a Copa cara a Fontella. Bueno, me damos la P2 antes de casala. Balón en largo, cuidado que se complica a defensa. A presión de Cali, recupera Pauliña. Pauliña que ten unha autopista por diante, pero decide parar o xogo. Noé que tamén lle dá pausa, volve a virar polo lado de aquí. Nelly entra en xogo Otero. Nelly ao final ahora está na súa salsa, manexa o xogo, a velocidade, pasan ya Facal que corre por banda, saca un centro, saca un centriño, Cali, ai! Toca na defensa. Córner Posallas. Moi boa intención, esta vez estuvo áxil a defensa para cortar o remate de Cali. Vemos agora que vai sacar o córner pola dereita. Se posiciona o Breixo de Lema. Cubren a zona da área e o Xallas vai intentar xogada ensayada. En corto está Claudia Espasandín. Olaya que lle molesta o banderín para sacar, parece. Xogada ensayada. En corto, ensayadísima. Pero bate na defensa Espasandín que pelea para poñer a tranquilidade, pero outro córner. Estamos empurrando agora. Vemos aí a Ferreiro sacando as fotiños pa mañán. Escuitamos ao público por aí que está animado, a verdad, teñen as ganas de ver os Xallas levantando a copa. Sí, toda a grada verde con gorros verdes. Outra o centro xogada que non máis. chega ao Porto. Deixa salir con toda a calma, Noé. Eloy que tampouco lle parece que lle guste tanto a calma. Quere ese goliño da tranquilidade, non? Sí, Eloy sempre exigente, sempre quere máis. Sabe ben, porque o equipo pode dalo. Vemos agora un pouco de enredo aquí por esta banda, donde se acumulou un montón de xente, pero o balón volve a América e reinicia con Ro. E, como vemos, as dianteiras do Breixo pois non presionan. E pode xogar con total liberdade a defensa do Xallas. Tamén supoño que o Breixo estará se reservando para a segunda metade, non? Ao final, balón vai agora largo. Ao final, un campo como Fontella non é fácil 90 minuti, non? Como 90 minuti sono molto lunghi en Fontella. Aí sí, pero creo que non están correndo tampouco demasiado as xogadoras do Breixo Lema, pero probablemente se queren manter a intensidade no segundo tempo van a baixar o ritmo, porque non pensa que ao final os campos en ciudades son algo máis estreitos, máis pequenos para ocupar,
Notase moitísimo a diferencia. De feito, notase tamén o rendimento dos equipos rivais. Como se ve, Fontel este ano foi un fortín. Normalmente suele ser un fortín os estadios pequenos con pouca capacidade, un centro de Noelia, non chega nada, Cali. Volve a Noelia, o Breixo de Lema que saca. Ao final os estadios pequenos suelen ser máis fortíns porque ao final o equipo está acostumbrado, balóns en largo, saben a onde orientalo. Claro, mira, é o opuesto. Nos xa sufrimos nos campos pequenos porque estamos acostumbrados ás dimensións de Fontella a ter máis espacio, a abrir máis o xogo. Por lo cual, a veces é un factor que non se valora o suficiente, pero sí que importa. Oye, Ameri que manda en largo, corto o Breixo de Lema. Ao final, un estadio grande como a Fontella, os equipos, o desgaste físico que fan é impresionante. No fútbol femenino, onde prima a técnica frente ao físico, suele costar sempre unha marchiña máis. Sí. Oye, Vemos que hai equipos que teñen xogadores moi físicas, pero non é o caso da maioría dos equipos de, por exemplo, nin da costa, nin da zona de Coruña. Tamén Eloi sempre premia o físico sobre o técnico. Oye, o balón a Cali de Oli, pero corta o Breixo que manda a banda. A preparación física ao longo da temporada de Eloi é algo que hai que estudiar nas escolas de fútbol, porque sí que se nota. Vale que as xogadoras, a maior parte delas, pues, teñen unha idade na que están en plenitude física, pero vemos que a condición física de xogadoras como as dúas Claudias, a de Meri, incluso a dunha dianteira como Cali, que se desgasta moitísimo, pois ten que ter unha preparación moi boa detrás. Vemos agora Carla, que tamén está dirixindo bastante ben o seu Oye, xogo. unha mala cortada do Lema, chega Pauliña, porteira que corta fácil. Todos os centros que está facendo Paula hoxe están encarados cara a mitade da área e a porteira anticípase sempre. Igual Moi debería atenta a porteira sabendo xa que Sí, sale moi ben. Pero igual debería iso de revisar un pouco mellor no descanso e decir de intentar uns centros máis ao segundo pau. Pauliña que se destaca sempre pola súa carreira pola banda e os centros. Ao final igual xa o teñen estudiado as rivais do partido anterior. Claro. Pero vemos a Oli. Por esta banda cambia o xogo. Oli con Facal que vai sacar tamén o centro. Colle, centra e corta o Lema. Claudiña que se apoia un pouco na defensa, pero o árbitro non ve nada, sigue, encaracólase. Vai, saca o Breixo de Lema. Otero, Imperial cortando. Ai, Sarita que se complica, non pasa nada. O Breixo de Lema golpea arriba. Outra vez Otero que en alturas poucas se lle escapan. Aerolíneas Otero, diríamos en básquetbol, non? Exacto. Ollo, ui. Era moi bo o corte para Olalla que non arrancou a tempo. É que Olalla os espacios, se me permites. Olalla os espacios. Bueno, Olalla este ano tamén tuvo unha transformación porque de dianteira casi pura está xogando en posiciones máis de centrocampista ou de exterior de banda e tamén hai que saberse acoplar a iso xoga onde xoga, rinde, o sea que pouco que decir ya Olalla esta temporada. Poucas xogadoras máis técnicas que elas vimos na liga. Ollo, falta do Breixo de Lema sobre Sarita. Xogadora moi contundente que ven do Pino, a verdad. Non tiña moitas ganas de fichar, estuveron intentando Sallas varios anos tra ela. De feito, ela estuvo varios tempo entrenando aquí cos Sallas, pero non se atrevía a fichar, non? E ao final, pois... É un rendimiento exquisito, xugou Sí. creo que casi todos os partidos de titular. Oye, Permón que che corte, Olalla! E a porteira que non colle, non sigue o Sallas o balón. Doble erro, tanto pola parte de Olalla que se confiou e quería facer unha vaselina que, ao contrario do primeiro gol, desta vez non chegou. E a porteira tamén non foi todo porteira contundente. espléndida, verdad, Pero non cuidado, foi todo contundente que podía ser nun tiro que era flouxo e ninguén esperaba que non Oi! Escoitamos aquí, non sei se escoita ben. O público que anima con euforia. Cali outra vez rouba outro bo balón. Volve a Sarita da que falábamos. Ao final arraigou aquí, botou lazos, fixo familia e agora dixo, bueno, pois xa que teño familia aquí e teño que vir de vez en cando, pois xa ficho, non? Fichamos e lo damos todo. É unha motoreta aí pola banda, aínda que hoxe está nunha posición un poquinho máis estática. Ao final botar lazos nun sitio, xa di, bueno, para empadronarme aquí aínda non, pero para xogarnos hai así, non? Si non che digas Alberto dúas veces que xa vai facer aí unha nova habitante de Santa Comba. Alberto, que é o alcalde de Santa Comba, por se alguén non sabe a que se refire, aquí a concejala. Sí, evidentemente para nós é Alberto. Vai sacar ahora o Breixo del Lema.
E bueno, seguimos con esta tónica e xa estamos casi no minuto 35 de partido, cun empate que vale o título, recordémolo, e cun control de xogo que, bueno, que está totalmente da parte xalleira, porque non se asomou máis polas partes de Rocío o Breixo Lema. Agora estamos nun momento do partido onde está un pouco todo se xoga no centro do campo, un pouco todo revirado e, a ver, fai falta o segundo gol para a tranquilidade absoluta. Aproveitamos para agradecer ya Barodrón que se poda ver este partido retransmitido En e streaming. disfrutar desta última xornada de Liga. Damos as gracias tamén aquí ao noso comentarista, a Alex, que se prestou hoxe a velo aquí na cabina e non a pé de campo, como xa suele gustar. No, eu tiño órdenes de arriba, non podo hoxe, pero vamos aí, vamos a seguir. Otero, que busca Facal sin problema. Os rapaces que animan forte. Olaya, que non vai chegar, gusta o balón ao pé, non lle gusta correr, miña pobre. Como a fan correr, por pouco que lle gusta, Xa é un chascarrillo de que Olaya non corre, pero gustaríame porlle un GPS e ver os kilómetros que fai cada partido. Non son tan poucos como Bueno, se di. igual hai unha inversión fuerte aí. Igual empece a invertir Movilpor e poñémonos uns GPS, non? Aí deixamos o Presi como idea. Recordemos que os Sallas tamén ten un premio MVP. Bueno, pues seguimos, un saque de banda más para os Xallas, neste caso saca Carla. Para Noelia, o cerebro do equipo. Está bastante sola hoxe no centro do campo, non ten un marcaje individual. Polo que dalle tempo a pensar e a crear a xogada. Spasandín tamén está dentro do que cabe bastante liberada para a xogadora que é. Olaya que inventa o que quere, saca o que quere, Olaya que... Ai, que podía facer casi o que quería, non? Ollo, balón a Sarita, da que falamos aí un pouco. Saque de banda para os Sallas, vai ser. Intentou aí varios regates, dous salironlle, o terceiro xa a defensa do Breixo Lema tomou a medida, pero bueno, outra acción de remarque de Olaya, unha máis para anotar. Outra vez un reinicio, neste caso Otero e María están completamente solas na mitade de campo do Xallas. María ten tempo para pensar, a ver con que nos deleita agora. Ora non hai prisa por parte dos Sallas, tampouco polo Breixo de Lema, que quere esperar a segunda parte para non desgastarse. Entonces xoga Facal que encara, non lle sal, saque de banda para os Sallas. Non indico o árbitro, pero parece que sí. Aí está. Anima a grada. Saque de banda para o Breixo de Lema, perdón. Pois era clara para o Xallas, se ouvina clarísima, vamos. O árbitro viu una clarísimo, ele está máis cerca, aprecia o mellor. Saque de banda para o Breixo de Lema. Noelia que aparece cortando, queda ya Cali que xoga outra vez con Noelia. Ai, quédaselle un pouquiño atorado. Nada. Sin peligro. Patada pa diante do Breixo. Xogada ao Bimbiolo, da bella escola do Bimbio, de cando os campos eran de barro. Ou cando entrenaba Rupert, como decías antes. Bueno, tampouco de Rupert, oye que recupera o Breixo de Lema, golpeo do Breixo de Lema. Fora. Moi desviado, pero neste caso boa intención, viu a Rocío adiantado. Viu a porteira adiantada, pero saliu totalmente desviada. Como comentaba antes, tampouco tan bello de Rupert, ao final tamén entrou unha generación como a miña. Todo o contrario de Rupert ten moito mérito, porque recordemos que se o equipo femenino existe, está hoxe xogándose o que se está xogando en parte é gracias á labor de Rupert e de todo o corpo técnico que tuvo con el, o sea que... É dato curioso de Rupert, non sabemos nunca como fai, pero sempre acaba con unha copiña debaixo do brazo. Sí, de feito, onte ganaron os seus rapaces a Copa da Costa, na hora boa eles tamén. Pensa como sempre. Unha xogadora moi física, a 11 do Breixo Lema. Aí sí que por corpo Claudia Spasandín ten un pouco máis complicada nos contrastes con ela. Saca o Breixo de Lema, onde o banquillo dos Sallas. Pa Facal sin problema, recupera Noelia.
Otero, que Que agora chegan casi á línea de área de Rocío cando antes non pasaban do medio do campo. Quizá tamén unha táctica do adestrador para estes últimos momentos do o primeiro. entrenador que quere dar guerra non quere que se lle culpe de deixar ganarse. Sobre todo as xogadoras do Pastoriza, que neste momento estarán xogando tamén o seu partido e necesitan victoria e que o Xallas non puntúe. Saca os Sallas. Noelia entre tres non se pode ir. Vemos que parecía unha xogada de Oliver e Benji aí, Se me entre permites, tres Iniesta, aquela mítica foto que se usa como meme. do Mundial. Saca o breixo de Lema sobre Sarita, pero Sarita non permite que se gire. Consigue un saque de banda pos Sallas. Saque de banda que executará Carla, que tamén agora non ten prisa a estas alturas. Agora o importante é seguir baixando nervios. E pulsacións tamén, porque como decías, faltan 45 minutos que van ser moi intensos. Se 90 minutos era moi longo, imagínate 45 do final, non a final. No Fontella. Recordemos que o Madrid sempre gana nos descontos, entonces ahora se seguimos na segunda parte. Pero tamén recordamos que o Barça suele ganar ao longo do partido. O sea que, dependendo de quen se xa deshincha, podemos ler o partido dun xeito ou doutro, pero o que importa é puntuar, porque un puntiño aquí dá a Liga. E outra vez, outro reinicio. Están bastante cómodas la línea defensiva, tanto Otero como Meri, que vemos que ahora fixo unha internada moi boa para abrir para Claudia, que con Oli Olaya... que se enrosca, cuidado con Oli que se enrosca, non dá salido, non encontra ninguén, non dá salido. Pero saca un saque de banda que fai respirar un poquinho máis o equipo. Saque de banda, pues sabes que vai a efectuar Facal. Claudia Facal. Facal que xogará contra Claudiña ou buscará outra xogadora. Intentan aí facer algo de espazo, pero teñen marcaxes moi Busca Cali que aparece en intensos. segunda. Olaya que sempre ten que aparecer polo medio. Saque de banda Polemma. Eloi que dá indicacións de levar para outro lado rápido, que non se compliquen a vida. Sí, non se está facendo demasiados cambios de xogo, é algo no que Eloi suele ser bastante contundente. E hoxe pues, non están aparecendo eses cambios de orientación que tanto lle gustan e que tan bons resultados dan. A dupla Eloi Cristian, bastante antigua, bastante comentada, bastante eufórica, bastante forofa do seu propio equipo. É Que se bastante complementa- gañadora. Bastante gañadora, sí, se comparamos este ano, cuidado. Vai ser saque de porta po Brens. Que tampouco ten ningún tipo de prisa a estas alturas. Bueno, ainda lle mete unha marchiña porque podían ter ido, a verdad. Non queren dar o brazo a torcer, queren dar guerra hasta o No, final, están queren demostrar facendo- que son guerreiras. Están facendo o seu partido, de feito, cunha determinación que a veces podemos decir que é impropia dun equipo que, recordemos, non se está xogando absolutamente nada. O prestixio de poder ganar en Fontella contra as posibles campeóns de Liga. Posibles campeóns de ligas, actuales campeonas de Copa. Xa vimos na súa hinchada cando chegou que son un equipo ben formado, ca súa base e todo, as súas seguidoras forofas que veñan a divertirse, non? Cos súas mascotas, como viñan de tiburóns, peixes Nemo, Meri aí que non se complica. Meri, que gran xogadora levando hasta medio campo, a verdad, sin perder un solo minuto. Xoga con Espasandín, sin complicarse. Esa é a asociación que nos gustaría ver máis. Meri e Claudia teñen que conectar máis ao longo do partido. E Sarita, como sempre, cortada e contundente, cesión. Interpreto ao árbitro que foi un pase, un control. Non se entende para nada ben, creo, neste momento. É xusto o límite da área, pois unha falta moi peligrosa. Agora a ver onde sitúa Rocío a barreira. Recordemos, falta indirecta por cesión. É unha indirecta, pero aínda así tuvemos unha xusto fin de semana anterior moi parecida no partido de Liga e Claudia, pois por pouco, perdón, Claudia no, Carla por pouco, pois non metiu un zambombazo. O árbitro que interpretou que a deixada era unha cesión máis que un despeje ou un mal control. Efectuarase agora. Vemos unha barreira moi nutrida. Nada, moi ben.
Vai a ser, banda. Saque de banda para o Breixolema. Bueno, salimos ben, polo menos sin demasiadas feridas desta oportunidade do Breixolema, que era perigosa. O Breixolema, Eloi, que se leva as mans á cabeza, ten moito medo a esas xogadas na frontal. Vemos, de feito, que está comentando con parte dos forofos que están detrás do banquillo. Non está contento, Eloi. Non creo que despois deste primeiro tempo poda chegar ao vestuario e bueno, de ter unha boa opinión do primeiro tempo do equipo. Bueno, botou unha sonrisiña aí, igual para baixar os nervios. Sabemos como é, Eloi, é estrito, pero cando lle sacas unha sonrisa é que está tranquiliño. Confía no seu equipo ao final. Sí, ao final confianza total nestas rapazas, está claro. Non lle gustan certas accións, pero bueno. Hai cousas que mellorar, pero o resultado de momento avala, e iso é importante. Golpea o Breixo, para Rocío sin problema, Rocío que vai, pide Olaya calma no medio campo. Sí, quería sacar rápido Rocío. Golpeo do Breixo, para Rocío sin problema. Saca Rocío medio campo, non hai nin quen dos Sallas, non aparece nadie. Aparece Espasandín agora para recuperar segundos balóns. Espasandín, pa Pauliña que lle gusta esa banda. Vamos Pauliña, fai das túas. Pauliña. Revólvese moi ben. Un pase a Espasandín. Axudas a Espasandín, non hai. Pauliña que se saca un burato onde non hai. Queda o balón o pide Lema. man, pedía man. Reclama. Cali tamén pedía man da defensa do Breixolema, pero o árbitro considera que non. E volvemos a reiniciar. Outra vez Mary. Hoxe está tendo un protagonismo nos reinicios de balón dos Sallas, pues bastante notable. máis ela, de feito, que Claudia Espasandín ou Noelia. O campo, que veño o Breixo arriba a presionar e ao final, pois... Sí, pero o que che decía ao principio, parece un pouco preocupante que non sala máis a relucir tanto Noé como Espasandín. Ollo o balón Olaya que pode sacar o disparo, bate nunha defensa, Cali, queda ya porteira, o Olaya xerando peligro. Fixo un extraño, raro balón, vemos agora o centro de Olaya, que bate na defensa e o balón ten unha rosca rara, sin fallo. Cali non supo ler a gardameta que busca o medio do campo, pero di Castreje que nada, que descanso. Un cuarto de hora e volvemos 1-1 en Fontella, 1-1 que vale o título, lembrémolo. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. En Movelpor somos una empresa familiar creada de la ilusión y de la pasión de mi padre, Ramón Facal Castro, que desde pequeño tuvo una gran pasión por la madera. Su pasión y su buen hacer y las ganas de tener un negocio familiar en el que la familia trabajara toda junta hizo que los de la segunda generación, mi hermano y yo, nos dedicáramos a innovar y estar en la vanguardia del mundo de la cocina. Hace unos 25 años, su carpintería, Ramón Facal Castro, la transformamos en Movelpor, una fábrica especializada en mobiliario de cocina, a la vanguardia y con todas las innovaciones que puede aportar el mercado. Día a día estamos en constante innovación. Contamos con maquinaria de primera calidad y de las últimas tecnologías. Desde el 2002, mi hermano Juan Carlos y yo tomamos las riendas de Movelpor, dándole un impulso a la mecanización, a la incorporación de nuevas máquinas y poder así especializarnos en lo que nos gustaba, el mundo del mueble de la cocina.
Con nuestra ambición de ser fabricantes de cocina, abrimos varias tiendas y distribuidores por toda Galicia. Y en el 2008 creamos nuestra propia marca, nuestra tienda, Cocimóvil. En Cocimóvil atendemos al particular con asesoramiento, profesionalidad y colocación. En Movelpor somos fabricantes y controlamos todo el proceso de producción. Los materiales son todos de primera calidad y pasan por varios filtros para poder asegurar nuestro nivel y compromiso con el cliente. En Movelpor contamos con varias instalaciones. Contamos con una instalación de carpintería artesanal, donde la madera maciza es la protagonista y donde la mano de obra es la que actúa y hace verdaderas obras de arte. Contamos con una instalación más moderna, donde las máquinas de última vanguardia nos ayudan a realizar los trabajos que diariamente necesitamos para ser productivos. Contamos con máquinas todas por control numérico, que funcionan desde el ordenador, máquinas de corte, de gran producción, seguridad para el empleado. Tenemos máquinas de control numérico que son auténticos robots, donde podemos mecanizar cualquier pieza, hacer agujeros, canales, perfilar, molduras. Esta máquina nos diferencia. Somos pioneros en tenerla en Galicia. El canteado es otra máquina de mucha importancia. El canteado proporciona la calidad a tu mueble. Un buen canteado es durabilidad, es estanqueidad ante la humedad. Un buen canteado es garantía. En las instalaciones de montaje ensamblamos todo lo que hemos mecanizado anteriormente. Nos aseguramos de que cada pieza funciona. Queremos que tu producto llegue a tu casa con la máxima calidad y en buenas condiciones. Otra fase es la de control de calidad. Una vez montados los módulos, revisamos minuciosamente cada herraje, la apertura de los cajones, que funcione, los frenos, los herrajes especiales. En nuestra zona de embalaje nos aseguramos de proteger todos nuestros productos para que lleguen en perfecto estado tanto a la casa del particular como a las instalaciones de nuestro distribuidor o a nuestros propios montadores. En Movelpor estamos a la vanguardia en la calidad. Herrajes de alto nivel, materiales seleccionados nos permiten ofrecer acabados impecables, personalizando con cualquier color de las cartas RAL o NCS. En nuestras instalaciones disponemos de 2.000 metros cuadrados dotados de maquinaria con la última tecnología de nuestro sector, para garantizar ajustes perfectos y los mejores acabados. También disponemos en nuestro showroom de Cocimóvil de 160 metros cuadrados de exposición, situada en el centro de Santa Comba. En Movelpor contamos con un importante talento humano, formado por 8 profesionales adecuados a cada puesto, que en los próximos años esperamos aumentar con la expansión de nuestra marca. Desde Cocimóvil y Movelpor en Santa Comba esperamos vuestra visita. Hola, soy José Antonio Facal y soy el gerente de Movelpor. En Movelpor somos una empresa familiar creada de la ilusión y de la pasión de mi padre, Ramón Facal Castro, que desde pequeño tuvo una gran pasión por la madera. Su pasión y su buen hacer y las ganas de tener un negocio familiar en el que la familia trabajara toda junta hizo que los de la segunda generación, mi hermano y yo, nos dedicáramos a innovar y estar en la vanguardia del mundo de la cocina. Hace unos 25 años, su carpintería, Ramón Facal Castro, la transformamos en Movelpor, una fábrica especializada en mobiliario de cocina, a la vanguardia y con todas las innovaciones que puede aportar el mercado. Día a día estamos en constante innovación. Contamos con maquinaria de primera calidad y de las últimas tecnologías. Desde el 2002, mi hermano Juan Carlos y yo tomamos las riendas de Movelpor, dándole un impulso a la mecanización, a la incorporación de nuevas máquinas y poder así especializarnos en lo que nos gustaba, el mundo del mueble de la cocina.
Con nuestra ambición de ser fabricantes de cocina, abrimos varias tiendas y distribuidores por toda Galicia. Y en el 2008 creamos nuestra propia marca, nuestra tienda, Cocimóvil. En Cocimóvil atendemos al particular con asesoramiento, profesionalidad y colocación. En Movelpor somos fabricantes y controlamos todo el proceso de producción. Los materiales son todos de primera calidad y pasan por varios filtros para poder asegurar nuestro nivel y compromiso con el cliente. En Movelpor contamos con varias instalaciones. Contamos con una instalación de carpintería artesanal, donde la madera maciza es la protagonista y donde la mano de obra es la que actúa y hace verdaderas obras de arte. Contamos con una instalación más moderna, donde las máquinas de última vanguardia nos ayudan a realizar los trabajos que diariamente necesitamos para ser productivos. Contamos con máquinas todas por control numérico, que funcionan desde el ordenador. Máquinas de corte, de gran producción, seguridad para el empleado. Tenemos máquinas de control numérico que son auténticos robots, donde podemos mecanizar cualquier pieza, hacer agujeros, canales, perfilar, molduras. Esta máquina nos diferencia. Somos pioneros en tenerla en Galicia. El canteado es otra máquina de mucha importancia. El canteado proporciona la calidad a tu mueble. Un buen canteado es durabilidad, es estanqueidad ante la humedad. Un buen canteado es garantía. En las instalaciones de montaje ensamblamos todo lo que hemos mecanizado anteriormente. Nos aseguramos de que cada pieza funciona. Queremos que tu producto llegue a tu casa con la máxima calidad y en buenas condiciones. Otra fase es la de control de calidad. Una vez montados los módulos, revisamos minuciosamente cada herraje, la apertura de los cajones, que funcione, los frenos, los herrajes especiales. En nuestra zona de embalaje nos aseguramos de proteger todos nuestros productos para que lleguen en perfecto estado tanto a la casa del particular como a las instalaciones de nuestro distribuidor o a nuestros propios montadores. En Movelpor estamos a la vanguardia en la calidad. Herrajes de alto nivel, materiales seleccionados nos permiten ofrecer acabados impecables, personalizando con cualquier color de las cartas RAL o NCS. En nuestras instalaciones disponemos de 2.000 metros cuadrados dotados de maquinaria con la última tecnología de nuestro sector, para garantizar ajustes perfectos y los mejores acabados. También disponemos en nuestro showroom de Cocimóvil de 160 metros cuadrados de exposición, situada en el centro de Santa Comba. En Movelpor contamos con un importante talento humano, formado por 8 profesionales adecuados a cada puesto, que en los próximos años esperamos aumentar con la expansión de nuestra marca. Desde Cocimóvil y Movelpor en Santa Comba esperamos vuestra visita. Bueno, empeza a finalizar o descanso. Volvemos para a segunda parte. As xogadores do Brenxo de Lema que de momento non salen, pero Sallas que é necesario desa victoria para dar calma. E despois tamén por aí o Eloi, o entrenador, que está algo nervioso, non sabe como poñerse, de brazos cruzados. E tamén a Toñín, artífice, que está señalando un pouco ao palco de comentaristas. Non sei se é súa afición, pero a xente de Santa Comba, que é o máis bonito de ver, tamén aparece. A afición salleira. Non aparece en pantalla ahora mismo, pero están os dous entrenadores cambiando ideas, comentando o partido a ver que tal. As xogadoras dos Sallas que parece que dan toques co balón, que intentan concentrarse, intercambiar datos, prepararse para o partido. Eloi que vai a dar indicacións ás xogadoras de que non estén enfriándose, senón que estén activas, que se centren, corrigindo errores da primeira parte.
Non podemos apreciar tampouco ahora, pero acaba de quentar a xogadora suplente, máis ben a porteira suplente do Lema, que supoño que entrará nesta segunda metade. O Sallas veselle un pouco inquieto, movendo o balón. Vemos a Eloi, que podemos apreciarlo como corrige, como quere que xoguen as súas xogadoras, como seguramente lle pique que non se compliquen, xogan como saben, dando as últimas indicacións. Cali con Noelia movendo o balón para non perder ese toquiño. Disfrutando un pouco do que ven sendo o ambiente de Santa Comba, non? Ao final, estar nun partido xogándoto todo é moita presión. Ao final, estes momentos relajados nos que podes ser ti liberan bastante tensión, non crees, Patri? Sí, falar tamén no vestuario, abrazarse, volver ás dinámicas de grupo, pois axuda polo menos a quitar ese nudo que as xogadoras neste momento tiñan, porque ao principio foi horroroso. Pero creo que agora vamos ver un segundo tempo distinto. Vino comentando un día un partido de Rafa Nadal de tenis, como volver a esa zona onde ti xa conoces, como el colocaba as botellas, como se centraba ao final. Pois levache a situarte en escenarios onde ti estabas, relájache, porque xa estuveches aí, ao final non é presión ninguna, porque como xa estuveches podes volver, é como estar en casa, non? Que é como está ahora mismo Salles. Sí, son rituais, ao final todas temos os nosos, non? Desde como colocas as espinilleras a con que pé entras no campo. E ao final centrarse neses pequenos detalles axuda a entrar na dinámica do partido. Hoxe é un día especial, como ves, Fontela está engalonado. Se me permites, Patri, podemos ver aí unha das cousas que falábamos da afición do Lema co Tiburao. Ai, mira, o Tiburao pues do sí. Lema. A mascota 23. Temos que pensar, Alex, non sei, para a próxima campaña, que mascota temos? No, habría que propoñer unha vaca verde do Rubio. Aí está. Unha vaca verde do Rubio. Patrocinada por Ganadería Maquinaria Agrícola Rubio. Ganadería o Rebelo. Aí está. Pero bueno, vemos agora que xa vai a empezar en nada. O segundo tempo as xogadoras xa están no campo, no verde. Vemos o ritual, mira, por exemplo, o que fan, o que suelen facer en Rocío cámara, pero e acaban de facer Otero. un ritual Rocío e Otero chocando as mans. Sí. Están listas para empezar. O Arbi que vai poñer en xogo agora o equipo. Aí vai. E inicia Castreje, segunda metade do encontro. Ahora sí, Xallas co balón, como ven sendo a tónica. Meri desde atrás, con Otero, que é outra das conexiones que ten que salir agora máis neste segundo tempo para abrir o xogo. E vemos por a banda, a parede bonitísima entre Claudia e Olalla. Claudia chega ao final do campo. Cuidado con Claudiña, que pode sacar o centro, pero córtaselle, así que decide volver a Olalla. Olalla que está aparecendo moito neste partido, igual que Meri, Sí, ten que ser clave. E de feito, gana aí un bo duelo, perde o segundo, pero outro saque de banda. Olalla que, se mo permites, Permito. dixo que se ascendía, facía unha cousa, pero aínda que facer o camiño de Santiago. Decía que se ascendían a primeira, deixaba a festa. Cousa que hasta este momento ela é o que lle servía para facer partidazos, a verdad. Sabemos que eso non vai ser real, porque nós necesitamos a nosa Olalla co espírito de festa e que veña a xogar con esa alegría que acostumbra. Bueno, esa alegría, ese cansancio no minuto 20, pero hoxe non o nota. Hoxe non se nota, hoxe as pernas van a ir solas. Hoxe debiu de ir tarde pa cama, que hoxe vese participativa, vese energética, vese como ela lle gusta. Bueno, neste horario unificado de xornada, que tampouco é o máis ideal despois para celebrar, pero a 7 da tarde é boa hora para estar en Fontela e permite recuperar dun sábado xalleiro. A verdad, houve festa en Castriz, non olvidemos, pero ollo, atendamos mellor o xogo que recupera o Lema. Recupera o Lema, no que era unha boa xogada. Lema que remarcamos, cambiou a porteira. Sí, Vemos que é outra distinta, fixo ese cambio. Estuvo quentando na segunda parte, ollo a Carla co centro. Moi bo centro que despexa a defensa do Breixo Lema.
Sale a 6, intenta xogar, recupera Noelia, empurróns, agarra Fernanda, o árbitro unha parede aí, Noé, que Olalla que disputa, pero bueno, debido a súa... era unha boa idea a de Noelia abrir o xogo por aí. De feito, vemos as indicaciones de Eloi no descanso que están xa póndose en práctica no campo, que abrir un pouco máis rápido a banda, que era justamente o que intentou facer agora Noelia. O que falamos no primeiro tempo, non? A final, Fontela campo amplio, largo, intentar buscar huecos, xogar con tranquilidade e xa aparecerán ao final. Sí, porque temos dúas xogadoras de banda increíbles. Por un lado está Claudia e por outro está Paula, e o campo ten que facerse grande ca velocidade que teñen elas. Paulinho ao final un balón ao córner chega completamente, Facal que os seus esforzos nunca son en vano. No. E xogando con Olalla que buscando ao pé pois aparece casi sempre e resulta resolutiva. Aí vemos de feito a Facal que chega casi á línea de fondo, neste momento ten que parar. A ver se consigue sacar algo, Facal pasa atrás, ten a Claudiña, Cali, pode chegar Sarita, vamos Sarita, Carliña golpea e... Ai, buscaba portería americana. Pois mira, outro bo recurso que son os balones. Sí, outro bo recurso que son os balóns sacarla para que con esa pegada espectacular que ten poda desde fora da área sacar algo tamén. Este foi desviado, pero hai que insistir neses recursos tamén. Recupera Noelia con Carliña que vai lle dar unha voltiña ao campo, no. Busca a Cali que encontrase ca defensa do Lema. Saque de banda outra vez. Xa van uns Paulinho. cuantos, non sei por estadísticas cantos podrán ser, pero non recordo un partido que tivera tantos. Ao final, cando buscas e non encontras unha cousa, encontras outra, non? Carliña que pon o balón en xogo con Espasandín. Ollo, Espasandín aí, atragántase o balón como se me atraganta a min comentar, non pasa nada. Seguimos con Cali, xogadora que xa falamos da súa entrega, a súa dureza, a súa dedicación. E María, outra arquitecta. Vemos aí o pase de ingeniera total cara a Paula, que chega ao final do campo, agora sí que ten que decidir que facer. Ollo, Pauliña, que pode facernos unha das súas xogadas máxicas, non lle sala, acaba lle salindo. Buah. Entre dúas, ui! Regate espectacular aí no borde da área que saca outro saque de banda, bo recurso de Pauliña. E insistiu moito, tiña que centrar antes, quizáis. Pauliña bueno. Entre dúas que casi se acaba salindo, Sí, de feito saliu, Ollo a Carla, o pé, banda, Percia Castreje. Castreje partido bastante limpio, verdad? Non moitas incidencias, non moitas reclamacións. Un partido, a verdad, a altura da súa leyenda. Tranquilo. Tamén non houve moitas faltas, nin interrupcións de xogo. Primeira parte tranquila, que a segunda siga na mesma tónica. Esperemos. Que haxa un pouco máis de alegría porque se piten goles que sean verdes. Sobre todo que sean verdes. Eso mismo. Ollo a Carliña, o centro de Carliña buscando a Olaya. Olaya sola. Maga. ¡Vamos! ¡Golazo de Olaya! Un Gol de Olaya que vai ao banquillo, ninguén se quería creer. Doblete de Olaya. decisiva como siempre. Vémola abrazándose a abuelita dos Sayas, a Sonia. Vemos que levanta estampita porque... Si me permites, Patri, ¿qué es esa estampita? Que esta tanta... estampita é unha estampita de Santa Sonia, que ao longo de Santa Sonia, sí, que ao longo da tempada tuvo un mantra de vestuario que era protégenos, Señor, con tu espíritu. E eso propiciou que estamos onde estamos neste momento, cantando o segundo gol dos Sayas e tendo máis cerca todavía a Liga. Os Sayas que se equivoca, olvidouse que o balón está en xogo cando sacan, non cando pitan. Bueno, pois mira, outro golazo de Olaya que tamén tiña prometido para hoxe o hat-trick e está a camiño de conseguilo. Xa podía dedicar a cabina, Ten moitos para dedicar hoxe, toca lle dedicar moitos. Demasiada moitos. xente lle pide, ao final cando és goleadora todo o mundo che vai pedir e non tes para dar a todos. No, ela acumula peticións e goles tamén fai, pero hoxe o importante é que marque despois que os dedique a todos os seus fans, que tamén son uns cuantos. De momento, ollo, que hai falta peligrosa do Lema. Falta cerquiña da área, en la que parece algo lonxe desde a pantalla.
A que sería unha ubicación ideal se fora para nós, para Noé. A verdade é que Noé desde aí ten mercado cada golazo pola esquina superior, cuidado. Sí, aí pulindo a Zurdita escuadra. de oro de Vimianzo. Pero bueno, Pero ollo o Lema, parece que vai tirar a 8, engaña. Barrera que se adianta, pero nada, non afecta. Espasandín, Lema, bate. Doble. Bate no torso, doble sale a recuperación. contra. Corto Lema. Aceleración de Claudia espectacular. Aí Noelia que parece que recibe un golpe, a grada que aclama. Ten- Otero que corta. Casterge árbitro Imperial, para- atento, ve que o para o Xalla está en partido. posesión e detén o xogo. parece máis ben un golpe. Sí, parece que simplemente levou un golpe por Sí. chegar algo tarde. Corta a pero respiración cando a lo mellor o golpe é na zona do peito. Parece que é na zona da rodilla, pero bueno, ao final chega a doer e cando che doe acabas tirando, non? Sí, desde logo tumbar a Non Noé. vas a seguir de pé, non? E además digo, tumbar a Noé non é algo fácil. Non é unha cuestión ao alcance de No, calquera. que aproveitamos tamén para decir que creo que tuvo unha operación de cruzado, se mal non me equivoco, cando xogaba no Bergantiños, que a levou a apartarse dos terrenos de xogo e acabou derivando en que estuvera aquí nos Sallas. Sí, creo que tuvo unha época no futsal, que se dedicou un pouco máis ao futsal. No fixo ver, non? Se sí, non me equivoco. Sí, de feito aí a técnica nótase e poder recuperala para o fútbol herba, fútbol 11, pois é unha maravilla porque tampouco fago misterio que unha das miñas xogadoras favoritas. Arquitecta de Vimianzo, señores. Aí a teñen, Noelia. Pero ora atentos que ven Olaya. Olaya, balón ao espacio, xa sabemos que non vai ser fuerte. Non pasa nada. Intentou. Ela pon todo o que pode. Pero Que está sendo moitísimo porque hoxe estamos ganando unha liga gracias a un doblete da nosa número 10. Que fará o hat-trick. Confío en que o faga. Más que Como nada di que a así xente gano a maior, aposta eu tamén. De pouco importa que corres, ao final acabas metendo gol. Como di Ancelotti, se non marca a diferencia, corre, se marca a diferencia, anda. Anda. Olaya é da escola de andar, aínda que non marca a diferencia. Aí, escola Tony Cross. Non nos apuremos cando temos un diésel. Aí vemos a do Lema que parecía que iba a salir de 3 rivais, pero non, Noelia! Noelia, Ole! a zurdiña de oro de Vimianzo. Non podía faltar no día de hoxe tampouco esta zurda escuadra. Dixemos antes do cambio da porteira do Breixo Lema, pois non che favoreciu demasiado ese cambio. Se me permites, golazo, escorado, complicado, zurdita de oro. Ojalá nos poñan a repetición porque a verdad merece moitísimo a pena. Sí, mira, Non todo podemos. creo que en toda a tempada non houbo un gol de Noé que fora feo. Son unha oda estética todo o que fai. Permíteme un segundo. Pero Sallas, cando viu o gol, a verdade é que empezou a animar con forza. Notase que Santagón va a querer a copa, Xa está aquí. Xa está Xa aquí está Alex, aquí. agora non vamos gafala, pero con moita probabilidade 90 témola minutos, aquí. moito longo, cambio no Breixo de Lema. Doble cambio para as xogadoras do Breixo. Vemos agora os números de quen sae. Pero bueno, entra número 20. Se me permites, a verdade é que é inesperado, Vea, cinco. O sea, víao pola forma que ten metido outros goles, pero se fora unha xogadora distinta, inesperadísimo, completamente. Pero sendo a Noé sabemos que esa franxa de campo, esas entre os 20 e os 12 A media metros, distancia, esa é letal. un tercio español en toda regla, Tal cual. Debería de bautizarse así, un gol especial. Saca o Breixo xogando en largo, pero recupera a Sarita. Recupera o Lema, pero a goleadora de Vimianzo aparece para cortar. E como non, Espasandín dando todo. Ui, recupera moi ben, aí faltoulle un chisquiño a Facal para poder internar nesa banda que ten que dar máis agora, porque o xogo ten que abrirse. Imagino que tampouco vai tolear o Breixo Lema, porque repetimos unha vez máis, non se está xogando nada. Pero bueno, Intentará o dar a súa orgullito. mellor versión. Sí, desde logo. Como equipo grande que é, pero a verdade é que o Sallas a busca estar tranquila no minuto 70. Vamos, Pauliña, Paula! Pauliña! Ui! Un toque ben medido, pero Paula Barcia. Non Oye, entrou vemos a entre repetición os paus, como se vemos. encarna, pero non acaba de axustalo en ben a rosquiña. vez de cruzala quería meter yo o primeiro pau, pero non me diu ben. Intentoulle posiblemente meter un pouco de rosca, non lle acabou salindo pola distancia que a porteira, que igual amedrentou, saca o Breixo de Lema de porta.
Bueno, neste segundo tempo estamos vendo un Xallas totalmente distinto ao do Dominador primeiro. completamente o Sallas. Creo un pouco máis nas súas posibilidades, porque agora xa a presión da que levamos falando todo o primeiro tempo creo que se escurriu. Como dixemos na primeira parte, Patri, ao final o descanso é o que mellor lle viña ao Sallas tras ese primer gol, que foi completamente unha confiada espléndida de decir o partido xa está ganado. Eloi no descanso viu decir, espabilamos, estamos a nada, e as xogadoras responden. Exacto, a veces, sabes, falase moito do valor dos entrenadores, do rol e do que poden aportar un equipo, pois creo que despois deste descanso vemos o papel de Eloi crucial que ten sempre, xa non só como táctico, porque é un gran entrenador táctico, pero tamén como motivador. Ollo que ven Olaya entre tres. Non podemos despistarnos porque Olaya desde aí tamén é letal. Intenta pase ao Cali, non lle sal, pero es Pasandín. Por banda, es Pasandín. Vemos que cantan tamén dúas xogadoras dos Sallas. Laura García Velo e outra parece Carmen, non? Laura e Carmen, exactamente. Cambio probable dunha dianteira e dunha defensa. Espera que antes vais a facer un doble cambio aquí nos Sallas que non Xa vimos, temos non a apreciamos. Valeria, xa temos a Valeria e a Jaiza listas para entrar. Jaiza que pouco se fala da súa faceta goleadora pa os minutos, que ten un revulsivo bastante bo pa Sallas se o traballa. É unha killer. Para quen seguira o fútbol de antaño é un pouco como Inzaghi no Milan. Cando entra sabes que está no campo. Demostrando os nosos conocementos en fútbol, señores. Vai ser saque de banda polema, pero Valeria tamén é unha xogadora determinante, unha xogadora que en velocidade asemellase a Pauliña, non sei onde a queran por, se pola súa banda ou pola de Facal para darlle descanso. Ti que crees? Non sei, tan polivalente que tamén pode ser unha defensa, unha lateral estupenda ou un revulsivo en ataque. Probablemente o cambio máis lóxico sería por Pauliña, pero vamos a ver que quere facer Eloi. De momento, ten o balón Espasandín, que vai pola banda de Pauliña, que de feito ya toca. Pauliña, que lle dá pausa ao xogo, que lle xoga outra vez a Espasandín. Unha devolución, unha xogada entre elas. Encara Espasandín. Encara, buscando unha brecha para salirse. O regate. Non lle pesa o balón. Ai. É maravillosa. Ver xogar a Espasandín é un regalo. Pero toca el largo o Lema, botando o balón fora. Non quere peligros cerca da área. Pero Meri, como sempre na zona. Meri, a Sarita, de feita está tocando unha xogadora, fai que chegue, impresionante. Sarita, que buscará un centro, encontrará o hueco. Corner. Non encontra o hueco do centro, pero encontra o corner. A ver se fai agora os cambios, Eloi. Sí, van entrar agora, como dixemos antes, Jaiza e Valeria. Por Sara, vemos Valeria que sí que se vai probablemente a meter en lateral, defensa. entendemos. Sí. E Jaiza por Cali. Dianteira por dianteira. Non cambia o dibuixo, Eloi. Cali, bo esforzo. Como Entra sempre, Jaiza, a ver se impresionante. podemos ver un gol dela. Saca o córner Noelia. Xogada ensayada A outra do vez. guante do pé. Ti que pensas? Un centriño bo? Pode ser gol? Ai, corta o Lema, pero non acaba a xogada, que acolle Carla, despexa o Lema. O Lema que pode salir a contra, non, porque sale por banda. Eu, por pedir a Noé, pido sempre os goles olímpicos. É capaz perfectamente de facelo con esa zurda. A zurda Vivian César, recordemos. A xogadora que preferiu xogar nos Sallas. Cae Claudiña, creo que é, pero recupera Oli, que vai sacar o centro. E aí a portera que se equivoca, corta o Lema. Mal despexo outra vez. Está intentando por terra, mar e aire. Claudia, tamén es pasandín. Ai, mi madre, el bicho, vimos aí o tiro outra vez. El bicho. Isto non é a COPE, señores. Estamos aquí en streaming, en directo, gracias ao BNI, retransmitindo este último partido da temporada do Xallas femenino que lle vai dar o título de Liga. Máis concretamente, gracias a Barodrón. Ui! Intento Olaya tamén, de todas Se queren máis maneiras. retransmisións de partido, recorden, Barodrón. Partidos ou eventos deportivos. Calidad mogollón para facer eses hai que por cuñas publicitarias. Bueno.
Saco Obreixo de Lema. Xa estamos máis relaxados, notas o ambiente tamén en Fontela que Más se quitou de festivo, encima. As Sí. xogadoras que queren ir ao universo. Estánse gustando agora tamén, están intentando, O único problema que vexo é que eu xogueime cun Vamos perder un comentarista porque aquí a susodicha vai intentar asesinar alguén que aposta en contra das nosas chavalas. Sabemos perfectamente que non o creías, que non querías darlle... Eu apostaba polo empate. Bueno, tamén valía. Senón Laura García, xogadora que vai entrar en breves momentos, tería asesinado a certo servidor. Por eso mismo o Exactamente. seu señor Julián de Marmolería Martínez tamén... Ole! Olaya! Ese es- Detallazo de Olaya que fai unha Madre apertura mía, pasa estupenda fatal, para Claudia. pasa Ui, fatal. que non chega por pouco. Delicatessen de Olaya. Sabemos, igual non é a xogadora máis rápida nin a que máis corre, pero desde se me logo permites, técnicamente Se me permites, vendo o partido do Xolaya, vendo o partido anterior contra o Tordolla, tampouco é que sea unha cousa magistral, pero é que hoxe, cuidado, estáse gustando. Ahora xoga Non se totalmente luce sin tanto, presión. Pero... Luce, a ver, ten detalles Luce, sempre pero en non todos os técnicamente, partidos. senón que aparece moito no xogo, pero técnicamente ten partidos nos que se luce moito, pero este detalle é unha pequena mostra pa os espectadores que nos ven hoxe, non? Sí. Ollo, e Noelia que quería armar a perna po golpeo. Noe, ai, corren os Sayas. Iba moi ben ao centro, de feito estaban tanto Yaisa como tamén Valeria intentando aí, Atentos ao centriño. sí, intentando ganar posicións polo menos. Que pensas? Ahora saldrá unha xogada. Ai, cambio nos Sayas, parece que non. Pero Doble cambio outra vez. temos aí o delegado Toñín. Sí. E van a entrar Señor desta vez Facal. Laura e Carmen. Que entran por Pauliña Barcia e Andrea Otero. Dúas xogadas das cales falamos. Velocista e contundencia. Moi bo partido de ambas. Andrea sempre segura en defensa e Paula aportando moitísimo na banda. Vemos como entran os dous cambios. Van a disputarse agora o centro. Teñen media oriña para disfrutar elas tamén. O centro non chega ninguén. Saca o Obreixo de Lema. Pode ser co saque. Non, parece que non, queda morto na área. Queda Olaya, recupera Spasandín. Noelia e... Ollo Carmen, nada. Spasandín outra vez. Spasandín, Lema. Olaya aí na disputa, que se parece que queda co balón. Quero o balón Olaya. Olaya metendo o corpo para guardalo, pero garda o Obreixo. Facal. Está Spasandín aí como segurata do balón. Cambio de xogo de Mary. Cambio. Ui, mal control de Ui. Carla. Aí un poquinho de... Bueno, de descontrol normal, fixáronse 4 cambios, ten que volver a acoplarse o equipo. Ao final, cando entras de cambio é máis difícil entrar na dinámica que leva o equipo, entrar en xogo, tens que entrar en calor. As xogadoras xa están quentes, xa van rápido, saben onde teñen que ir, saben onde flaquea o outro. Ti non. Tens que acostumbrar tamén á intensidade que levan. Sí, aparte de todo eso, pois, o que decimos, Fontela require o seu momento de adaptación. E as primeiras bocanadas de aire, non nos olvidemos, un sprint en Fontela moito longo, como 90 minuti. Que se están cumplindo, estamos no 65, resultado favorable para os Xallas. A Copa está viaxando cara aquí, nos din, xa sin ningún Xa tipo están preparando de, a festa, o de camión, a cuestións. Santa xa ten media camiseta posta. Ollo Mary, pero no, di Castreje que no, que saliu. Boa apreciación do colegiado. Está tendo un partido moi plácido, Bastante tranquilo po que podía ser. Sí. Pois outro saque de banda máis, desta vez para o Obreixo Lema, que vemos que está adiantando un pouquiño líneas. Bueno, pois enredas un pouquiño o partido, cos cambios, con toda a movida que hubo despois destes 2 goles no segundo tempo. Dominador o Xallas, absoluto, hasta o momento, neste segundo tempo en Fontela, que recordemos está dando o título de Liga ao Xallas femenino, que vai ascender, xa está ascendido, a primeira do Futgal, e que hoxe, con este resultado, pois afianza o título. De momento, balón, ai, que se lle escapa a Rossi, non se entende que a defensa, pero nada.
Castreje non interpreta falta, non interpreta nada. Como decíamos antes, momento de descontrol momentáneo. Creo que a primeira chegada en todo o segundo tempo do Breixo Lema. Parece que hai unha xogadora do Breixo Lema tirada, o árbitro non se percata, acabase de percatar agora. Aí esperemos que non sea nada grave. Con moita mala sorte, este ano en Fontela houve moitas lesións femeninas, dislocaciones de hombros, roturas de ligamentos cruzados, de tobillo tamén. Pois recordemos que a outra parte deste deporte, que no fútbol femenino tamén as lesións de xeonllo pois están sendo un poquinho unha plaga. No fútbol en Que non sexa xeral está nada. vendo unha plaga de cruzados tamén, Sí. se me permite o comentario. Claro, Pero no fútbol femenino, recordemos, menos físico, máis técnico. E ao final as plagas de lesións, cando levas a un campo como Fontela que che pide moito físico, acabanse notando. Si, é un conxunto de morfoloxía física femenina e tamén recordemos que os campos de céspede artificial son moi sacrificados nese sentido, exixen moitísima musculatura e as lesiones pois están aí. Pero volvemos con Facal, que parecía que iba a montar unha boa contra. De momento ten que tocar ya Meri atrás. Meri, que lle dá pausa ao xogo, quere pensalo ben por onde xogar. Ve a Facal tranquilamente. Facal, que se xoga con Oli, asociación, o Breixo de Lema que pode chegar, nada, gana Facal, o centro de Facal. Breixo de Lema, non, xa! ya está! E despexa o Breixo de Lema. Moi bo o centro de Facal nesta ocasión. Pero recupera Noelia, olliño a zurdiña de ouro. Espasandín que busca o golpeo, non vai chegar a nada. Fácil para Cardán Meta. Rebotou nunha defensa e totalmente fácil para a porteira do Breixo, neste caso facerse co balón. A porteira que saca el largo, non quere complicarse a vida. Calle cerquiña de Laura que toca atrás para Meri. Meri sacou a escuadra o Cartabón. Perfecto seu pase para abrir Vamos, cara a Oli, Oli. falla tú, Oli. Dentro chut, tampouco estaba moi claro que quixera centrar. Creo que quixo tirar. Vai sacar ahora mismo Breixo de Lema. Saque de porta. Non teñen prisa elas e moito menos os Xallas. Estamos, recordamos, casi no minuto 70. 20 minutiños máis para celebrar un título. 20 minuti festi. 20 minuti e festeggiamo. Como Non diría sei, eu non sei italiano, Patri. Eu estudei La Salle, solo sei inglés. Ollo que parece que hubo falta, non hubo nada. Valeria que está no suelo. Carla que intenta non perdelo, ao final non pode contra dúas. Pero Pero recupera. Carlilla Imperial Recupera. Buah, zancada impresionante de Carla. Manda pa fora sin querer, pero resolvendo rápido o problema. Saca o Breixo de Lema, non quere perder un minuto. Outra vez Carla que O despexa. Breixo de Lema que compite, cuidado como compite o Breixo de Lema. Non quere dar o brazo a torcer, quere demostrar que aquí non veu pa ser humillada. No, está facendo un partido moi correcto. Tamén no Deportivo poucas faltas fixo, va ser que é algo destacable tamén nun partido onde sabe que o outro equipo se xoga tanto. Disputado, pero tranquilo. Xogan con Facal. Facal que ten o Oli, ten a Espasandín. Un triángulo que moitos equipos querían. O balón Moi para boa. Oli, Oli, que madre mía, Moi boa parece que chega Oli, apertura parece de que chega Oli, Valeria. parece que chega Oli. Ai, ai, ai. Faltoulle aí unha punta de velocidade, pero moi boa a apertura de Ao final, Valeria. a zancada que ten Oli, se fora outra xogadora acabaría chegando, pero Bueno, recordemos tamén que son 70 minutos nas pernas e ao final acaba pesando tamén. sí, pesa tamén. A frescura a estas alturas do partido xa é outra. A non ser que seas Claudia Espasandín, que aí tes gasoi para 95 100 minutos tranquilamente. Vai sacar o Breixo de Lema de banda. Por certo, Patri, si non te importa que te preguntes, sabes como quedaron alá na boda? Na volta, ganou Sallas, ganou... No partido de ida ganamos, alá, non recordo o resultado, pero ganouse contra o Breixo Lema. Vamos a investigar un pouquiño a ver se o atopamos. De momento estamos atento ao partido. Meri xogando del líbero, queda o balón fácil, decide sacalo sin complicarse, balón a Yaiza. Yaiza que manda unha banda, cree que non chega Valerie, toca a Valerie para que non se complique, que teña un pouco máis de tempo, pero chega o Breixo de Lema e manda a banda. Breixo de Lema que vai efectuar ahora mismo uns cambiños, un cambio de feito. Outros máis, xa fixo 2, recordamos. Segunda ventana do Breixo de Lema. Pois mira, a túa pregunta de antes, no partido de volta ganouse 0-2.
no campo 0-2. do Breixo Lema. Exactamente. Goles nesa ocasión de Paula Barcia e, como non, de Olalla. Quen o diría, menuda dupla. Quen os quixera para a Copa da Costa? Pero ollo que sal Yaiza co balón. Intenta, ¡ay, como gana Yaiza! Vamos Yaiza, cree a ti, queda a ti. Invente, Román, invente. Un pase maravilloso. Olalla adiantada. No teño moi claro, a ver se o vemos ben na repetición. Se podemos velo. Olalla adiantada. O pase era maravilloso de Yaiza, co carrosquita ideal Pero para posicionar a Olalla. primeira vez que Olalla gana al gen en velocidad fora de xogo. Que va Olalla desde aquí, un fuerte abrazo, estamos metendo contigo moito hoxe, pero Sabemos que aquí a líder, unha das líderes do equipo. sabemos que és unha das almas do equipo. Outra Outro vez fora de máis. xogo. 2 en menos de un minuto. Debe de ser o récord tamén de Olalla, que vemos un pouco desesperada pola situación. Pero bueno, este resultado permite tomalo con relativa calma. Dase prisa ahora sí o Breixo Lema para sacar. Pero cae a Carla que acaba cortando. O Breixo Lema que non se complica ao final, xogando a bella escola, xogando o bimbio para arriba. Sí, non elaborou moito, demasiado as xogadas. No centro do campo tamén hai unha diferencia sustancial dos efectivos do Breixo e dos Ao Xallas. final, como falamos ao principio, el Fontela, bueno, vamos falando todo o partido, se intenta xogar como nun campo normal de Coruña, onde xoga o Breixo Lema, é inviable. Ao final, o ida e volta aquí é demasiado. Sí, non aguanto físico. Deberías de estar preparada. Pero ollo que xogan a Yaiza con calma, ten tempo para pensar, intenta puñala por arriba. Ai, corta a defensa que ve perfectamente o balón. Noelia a intentar cortala. Carla que se ve tranquila, vese tranquila. Controla, dalle tempo, con quedarse co balón. Saca para arriba. Despeso ver o Lema de cabeza. Pero ollo, Olalla que pode chegar. Carmen Pode cubre chegar para ben. aí, pode chegar para aí Olalla para estorbar. Carmen. Ai, perdón, Olalla. Carmen. Olalla está moi presente no partido, Como pero teñen as tampouco é mismas botas, omnisciente. hasta me confunde todo. Sí, é verdad, teñen as botas parecidas. Se digo a verdade, ni me fijei. Ollo a porteira tirando de picardía. María tamén axudando en esa picardía. Esa picardía de Rocío que sempre aparece nos partidos nestes minutos. Parece Ao que- final, en partidos onde a aportación dela pois a veces é mínima porque pode aburrirse tamén, non chega moito polas súas partes, pero entendo que estes momentos lle dan a vida tamén. Rocío, que creo que aprendiu dun portero que había antes no Sallas B, chamado Fabián Pérez Agra, que ao final, bueno, tamén facía así moitas Sí. cosas destas de perder tempo, cando o Beno necesitaba. De momento Américo balón, buscando, sin moita prisa. Era moi bo o desmarque que lle estaba facendo Espasandín. E chega Facal que busca a Carmen arriba, pero anticipa o Breixo de Lema. O Breixo de Lema que xoga polo medio cómodamente. Agora hai máis espazos tamén para O Breixo elas. que xoga as espaldas dos Sallas, pero aparece Rocío Imperial. Sale moi ben. O control Olla de Lauriña que Carla. despexa o balón. O control de Carla non foi ana moi bo, pero Laura recupera. E agora o balón a Claudia Espasandín a ver que inventan. Entre ela, Olalla e Noé. Outro regate de Noé para lucirse. Delicatessen, señores, de Olalla. delicatessen. Olalla, que hoxe ten ganas de xogar, parece que hasta ten Está todo o campo. Vemos que da Vemos banda que- izquierda chega a dereita. Vemos que o Breixo de Lema, o xogador número 6, está protestando unha posible falta. Non sabemos que está reclamando exactamente. O igual contacto demasiado excesivo, non sei ahora mismo. Non entendí moi ben o que pasou aí, o que O árbitro reclama. que lle pide un pouco de calma, ao final o marcador é o que é, tampouco que sea moi axustado. Entonces o árbitro que gestiona moi ben aí. Dándolle calma ao partido. Balón a Carmen para Espasandín. Carmen que lle va a Estórbase tocar a aí un Espasandín. pouco con a mesma Carmen. Ollo Noelia que ya Buah. ponga Olalla, habilitado Olalla. Golazo. Olalla, mire Hat-trick. que delicatessen. Que gol por abaixo, por favor, A señores. ver, delicatessen de Olalla, delicatessen o pase de Noé, marca da casa tamén ese balón levantado por arriba da línea da defensa. Xogan Maravilloso, como conexión que ao longo de toda a liga
dou moitas alegrías e, repito, fíxonos chegar hasta aquí. Un gol máis para Olalla, hat-trick, unha asistencia máis para Noé, que debe de ser dunha das máximas asistentes da Liga tamén. Mi primer jaque triqui en Fontelli. En Fontelli de nuestra Olallini. Por favor, espero O sea que que- pudieran ver eso. Qué deleitada, señores de pase. Qué calma a hora de definir por abaixo, raso, pegado a cepa do pau. O entrenador do Breixo de Lema que pide ás súas xogadoras que non se rindan, que den lucha hasta o final. Eso é o que nos gusta ao final do deporte, dar o 100% de cada un. Eso mesmo, e hoxe o Xallas fixo un primeiro tempo non a mellor a altura do que nos tiña acostumbradas ao longo da tempada, pero saliu do descanso Ao final cunha tiñas ti actitud razón, renovada. Patrick, que iba a ser como a Barça, non? Ganarnos 90 minutos en vez de no descuento. Non queremos tamén darlle aquí aos nosos seaeiros problemas de saúde, que hai xente con bypasses e cousas por estilo, e un pouco de emoción está ben, Pero exagerada tamén. pero no. Chegou xa ao longo da tempada partidos complicados e difíciles como o de Dumbría que mencionabas ti antes. Gar. Bueno, pues seguimos despois deste outro fantástico gol conexión de Noelia con Olalla. O partido agora está sentenciado. Estamos chegando ao minuto 80. En Fontela xa se respira o título. Xa creo que está chegando o camión para ir dar a ronda das xogadoras polas rúas de Santa Comba. Pero aquí no verde, no terreo de xogo, o partido sigue. E vemos que se están abrindo un poquinho máis de espacios. Como era lóxico, neste segundo tempo, pois Claudia Espasandín está aparecendo máis, a conexión ca xogadora que ten neste momento o balón con Noelia, que fixo un segundo tempo magistral, está sendo moi boa. E vemos que eso, o Breixo Lema, como comentaba antes Alex, tampouco se rendiu de todo, pero xa a situación no marcador é a que os espacios agora ábrense, pero máis para os Xallas. Laura, que entrou neste segundo tempo, está manexando agora o balón, abre. Que pase metió, Sí, un bo pase para Oye, o Claudia desmarque. Espasandín. Uy, tí. Eu vi ese desmarque, cuidado, decía, Olalla en velocidad, cuidado. Decir tío Olalla en velocidad é algo que non sabemos en tomarnos a broma ou se realmente está pasando no terreo de xogo. Con todo o meu cariño Olalla, xo sabes. Oli, se ves esta repetición en algún lado, Non nos queremos mates. dicir que che queremos, ainda que parece que non. Moitísimo. Ui. Pero ollo que pode entrar Yaiza, ollo que pode quedarse Yaiza con ela, despega o Breixo de Lema, chega Valeria, que dixemos que destacaba tamén pola súa velocidade. Valeria corta o Breixo de Lema, manda po medio, corta o Breixo tranquilamente. Laura, aí, molestando que non xogue cómodo, recupera a Noelia con facilidade. Que hai Castreje que para o xogo porque hai unha xogadora. Sí, hai unha xogadora atendida con sinais de terse feito bastante dano, polo menos eso é que indica a mímica da xogadora no campo, pois Non bueno. sabemos que pasou exactamente, pero parece que lle molestou bastante. Esperemos que sea simplemente a dor do golpe, que poda recuperar pronto. Creo que foi Esperemos que un non choque sea con grave, Valeria. Sí. Tuvo que ser nun choque con Valeria. Minuto 80, señores. Nótase que é un día distinto. É verdad que as condiciones hoxe no campo en Fontela non fai calor, tampouco fai demasiado frío, un pouquiño de aire, pero xa non se perde tempo nin en beber agua. As xogadoras queren que isto remate canto antes. Teño e que unha o xogo ganas de festa siga. que non poden con elas. O de ser Santa Comba ao final é o que Eu estaba intentando decirlo de outra maneira, pero aí ves ti, xa destapas aquí a xente todo. xa está acostumbrada, sabe como somos. De feito, mira, xa desde un principio do partido estaba repleto de xente o Fontela, pero aínda sigue chegando máis. E vemos que agora a afluencia aquí neste campo pois está sendo masiva. Vemos que cada vez chega máis xente pa festa, como ben dis ti. A xente celebrar sí. Sufrir non tanto, pero Bueno. celebrar. Hai que ser honestos, ao longo de toda a temporada os partidos en Fontela foron especiais porque a xente empurrou. E agora sí que vai haber un cambio deses significativos. Sale do campo Olalla, ahora sí que sprinta para salir do campo. Madre mía, en velocidade máxima. MVP do partido. E tamén a xogadora que entra Michelle, que non pudo xogar ao longo de toda a temporada, fui mamá fai pouco.
trouxo Cataleya, a familia dos Sallas, pero hoxe vai facer a súa aparición os seus minutiños porque esta liga tamén é dela. De momento, Mary que anticipa o que podía ser unha contra do Lema. Ten balón, pero para atrás, retroceso a Rocío, iba a decir Lucía, non sei por qué. Lucía, lucido, que está facendo partido aos Sallas. Lucidísimo. Ei, que acertados tú eches aí. Rocío tamén ten que tocar un pouquiño o balón. Home, por favor. Mais, Ollo, Mary. Ui, Mary, que lle entrego o balón ao Lema, pero recupero acabando mandando a banda. Bueno, aquí xa está todo listo para a sentencia. Non sei, Alex, un comento sobre a temporada en xeral deste equipo que, repetimos, está facendo historia. É historia viva dos Sallas, é historia viva do fútbol da Costa. O nome destas xogadoras vai resonar aún moito nas temporadas que van vir, pero a partir desta xa son históricos. Se me permite o comentario que me pediches, Santa Comba xa estaba no punto de mira en canto a fútbol 8, ganando Liga do Benxamín A, ganando a súa Liga, creo que tamén o Alevín, e ao final campións de Copa e todo. O futbolito de Santa Comba ao final é espectacular, non? O deporte selleiro, Palomán tamén chegando a finais, a Final Four, que quedaron terceiras, unha mención e felicidades pa elas. Ao final o deporte en Santa Comba, ese corrismo creo que tamén quedamos sí, campeóns, o club de natación a nivel España no campeonato, ao final récords galegos ao longo do ano, brutal. Suelo decir que en España soy española, que queres que te gane, pois digo, son de Santa Comba, a que queres que che gane, non? Pois estamos facendo o tópico realidade. É certo. Recordamos tamén o outro equipo, o Castriz, que mantén categoría este ano. Impresionante o Castriz, sí. Non podo decir nada porque debo manter neutral, pero viva o Castriz, non, ao final. Sí, mira, entre roxinegros e verdes, hai bo rollo, cando non se xoga na chicha, que é o que nos gusta, pero hai feeling. Pero hai feeling. E aí xoga os Sallas que o perde contra o Lema. Golpeo largo, non vai chegar ninguén máis que Mary. Parece que o Lema intenta chegar a 20, pero Mary faise co balón. Mary, que sabemos que unha vez que ten o balón nos pés non se pode complicar, non vai perder. Calca, saca sin problemas. Michel que intenta chegar, pero non dá. O Lema, que mantén o balón, toca de cara, golpea en largo. Laura, que intercepta o balón aí molestando. Moi ben, e chega o balón a Mary. Mary Poppins. Rocío que golpea a Michel que está sola, calma, por esa banda, sin preocupacións, ao igual demasiada calma, pero non pasa nada. Ao final recordemos toda a temporada fora, maternidade. Sí, é un volver a empezar, Vamos a ver, Yaiza, vamos. Ui. Como decías antes, Yaiza, intento sempre. É unha lutadora espectacular. Yaiza dando sempre o 100%, de vez en cando aportando goliños nos últimos momentos. E banda para os Sallas agora. Vemos por aí os entrenadores dos Sallas máis relaxados que ao principio. Sí, Eloi non ten ninguna botella de agua na man, cousa que é moi relaxante para todas as xogadoras. Falando con Ferreiro tamén do partido, supoño que estarán falando xa da crónica. Campeóns de segunda, así, tá, bueno, ben. Xoga o Breixo de Lema. Aquí temos a Alex, que é como Carlos Latre. Vale para un comentario, vale para unha imitación ou para unha cuña publicitaria. A que vale ahora mismo é Michel, que vai chegar en velocidade, pero córtase para intentar recuperala. Ai, que peniña. Michel, casi a recupera, vendo que non podía ganar, iba a interceptala, pero estuvo moi acertado o Breixo de Lema. Rocío, que falamos, o control, a calma. Saque largo. Podemos ver por un segundo esa policía local que ven seguramente para escoltar o camión que van a levar as selleiras cando vayan a celebrar a Santiña. Portaches te ben, non fixeches nada raro, non? Non me veñen por ti. De momento sí, de momento ainda non fixe ningún comentario fora do sitio, porque Noelia vai meter un golazo seguramente. Ai, corto o Breixo de Lema. A intención era esa, meter a pazurda. O recortiño para deixar a pazurda é un golpeo segundo pau seguramente, como a ela lle gusta. Bueno, Alex, vamos vendo que a xente está baixando das gradas. Foi un placer comentar este partido contigo.
Eu tamén te vou abandonar porque sí que quero agora celebrar no campo cando haxa o pitido final, que non creo que tarde moito. Non hai problema. Se da miña parte únicamente di a meu primo cativo que se porte ben aí. Hoxe é día para portarse reguleras. Temos Pois se temos se esa porta mal, coartada, non verdad? dicir eso, non hai nada. Perfecto. Hoxe queda ao meu cargo. Perfecto, pois un placer, Alex, moitísimas gracias por dar voz tamén a este momento histórico para o fútbol xalleiro, para o xallas femenino. E eso, pois continuaremos cas celebracións ahora polas rúas de Santa Comba nun anaquiño ao finalizar o partido. Todo o mundo que estea vendo o streaming e que queira participar nas celebracións pode tamén presentarse na Sala Universo, que é onde rematarán hoxe as celebracións dos xallas. E, pola miña parte, é todo. A UPA Xallas, ole a estas verdes, grupo excepcional, ano excepcional, gracias a todas as persoas que fan posible que se poda ter fútbol femenino aquí en Santa Comba e que a calidade sexa esta, adestradores, corpo técnico, directiva dos Xallas, concello, como non, e tamén a todos os aficionados que, como vemos, hoxe enchen o campo. Gracias a todos. Bueno, pois quedades comigo, unha pena. Márchanos a concejala de Juventud e Tempo Libre. Quedades solo co home. Bueno, que nos toca, non? Xoga o Lema. O Lema que xoga cos Xallas. A nada, escasos minutos de que se acabe o partido, de que podamos finalizar. O Xallas que quere ter a última, quere estar máis tranquilo aínda se pode. O Lema que quere unha última, quere demostrar que aínda pode, quere demostrar que está aquí por algo. E nós queremos demostrar o noso agradecemento con Varodrón para eventos deportivos, de verdad, calidade espectacular. Non sabedes o que teñen aquí montado. Increíble, calidade, precio, todo, señores, de verdad. Como de verdad que vai ganar os Xallas. Como que de verdad que imos a ser campeóns de liga, se mo permitides. Michel que presiona. Pero o Breixo de Lema está máis anticipativo. Con tranquilidade, con calma. Van pasando os minutos, pero nós non sufrimos, señores. Disfrutamos do encontro. Golpeamos el largo. Michel que está en fora de xogo xa non disputa. Pero Carmen que é lista. Quere ser a máis lista de clase. Intenta darse... pero no. Chega a porteira pa cortar. Sin problema nincún. Estamos xa en desconto, señores. Estás acabando. A celebración é nada, inminente. Laura, que xa acaba cortando. Noelia, co balón, xa andando, perdendo un poquinho de tempo. O público, podemos escoitalo? Máis animado que nunca, queren festa, estamos en Santa Comba, que non vamos querer festa, señores, por favor. Se non quixéramos festa aquí onde iban querer en toda Galicia, en ningún lado. Pero antes ten que sacar o Breixo de Lema. Os fotógrafos listos para as fotos. A xente lista para celebrar. Nós listos para salirnos. Pero o Breixo de Lema, que xoga, que ten o balón. Uns últimos avisos, os últimos instantes. O público que non pode aguantar, que quere celebralo cas súas xogadoras. As xogadoras que queren que o partido acabe pa Copa. O Breixo de Lema, que intenta a última. O árbitro que dá o partido por finalizado. As xogadoras que corren a abrazarse. Este é o momento esperado. Este é o final. Esta é a conquista da Copa da Liga, señores.
A Liga está en Santa Comba. A Liga é dos Sallas. A Liga das rapazas. A Liga do povo. A Liga, señores e señores. A Liga é nosa. De quen senón? Dos de Santa Comba, hasta as do Breixo de Lema. Contentas por ela, polo esforzo que fixeron por intentar frenar os Sallas nos 90 minutos. Pero non deron. Señores e señores, estamos chegando ao final. Queremos dar as gracias outra vez a Varodrón por poder darnos esta posibilidade de retransmitir para todos vós, para que podades ver o partido, para que podades ver como o Sallas levanta a copa. Vemos aí a JM Ferreiro sacándolle a foto. Queremos darlle as gracias a Mobilport por facer tamén isto posible. Queremos darlle as gracias a Marmolería Martínez. Queremos darlle as gracias sobre todo ao Sallas femenino por esta conquista do título, por esta regularidade na Liga, por ser constantes en cada finde e por acadar os 3 puntos necesarios para ser campeonas da Liga. E súas señoras, é de Santa Comba, é de todos nós. Démolas celebrar. Pero máis vemos celebrar ao povo, que ve como outra vez se dibuja Santa Comba no mapa. Vemos aos pequenos, aos grandes, aos maiores, todos unidos para celebrar o título, facéndolle un pasillo, un homenaje a este fútbol femenino. Vemos xogadores, directiva, a afición incondicional, o equipo rival, todos rendidos ante as xogadoras imperiales dos Sallas de Santa Comba, que lograron un hito histórico, o ascenso e o título de primeira. Se o aprecian, está Claudiña Facal por aí, emocionada de todo. E acércase un momento inevitable. As xogadoras dos Sallas prepáranse. Pasillo incluso das aficións, desde fora do campo. Súmanse os máis pequenos. A xente de Santa Comba toda feliz porque o seu equipo marca na historia o nombre de Santa Comba por todo o alto. Al Sal, Salo entrenador, Eloy, sala capitana, Mary. Salen as xogadoras, as lendas vivientes.
cara ao seu destino. Celebración, champín, algo de fume, celebración histórica. Primer equipo da Costa en estar en primeira. As xogadoras que non so creen que Paleras é un sono, que a principio de temporada querían quedar fora dos postos de descenso en media tabla, e hoxe celebran o título, señores, manteando o Eloi. Héroe desta ansiada Copa de Liga. Tamén a Cristian Marzoa, de Cuadras Marzoa. A foto, a que foto que todos estábamos esperando. E a Copa, o levantamento da Copa tan esperada. Enhoraboa, rapazas, por este título alcanzado. E moitas gracias sobre todo a vos por estar